Llévame a visitar los sueños.
gracias. Desexando que fora do seu agrado, respondendo a petición por aí de outra, pois non nos queda máis que eso, unha máis en agradecemento ao público, invitando a todos aqueles que saiban esta canción, que é bastante popular aquí na Coruña, sobre todo, que é Hecho de Dar. Fíjate con nosotros. O tema das palmas, un aplauso para o público por ir tamén de medida. De feito a nosa natureza é, con cantos de taberna, e invitar despois a xente que está dentro das tabernas a cantar connosco, pois isto non é unha taberna, evidentemente, un poquinho máis serio, mas non deixa de ser algo festivo, con o cual invito a cantar a todo o mundo e a tocar as palmas no retro.